Somos Dani Cabo e Vieito Baliño. e isto é... Non vale furar. Moi boa xente, que tal? Como estamos? Un día máis aquí, un dos últimos días que estaremos aquí, Vieito. Bueno, unos últimos días Da nosa esperemos vida. que sea esta temporada, non? Ahora volveremos, esperemos. Sí. Pois Que temos, moi ben. E hoxe temos unha entrevista moi interesante, como sempre, pero hoxe é unha entrevista que está, eu creo, de actualidade, eh? Sí. Auténtica actualidade, non crees, Dani Cabo? Sí, temos a unha persoa nacida en Brión, aquí ao ladiño de Santiago, Sí. que este ano debutou en Primeira Ref, se non me equivoco. Non te equivocas, creo. Este ano, un xogador do Mérida. Un xogador do Mérida, está con nós Manu Rivas. Que tal, Manu? Moi ben, moitas grazas por invitarme. Moitas gracias a ti por vir aquí. Normalmente preguntamos que tal a viaxe, pero ti desde Brión hasta Santiago. Cortiña. Cortiña, non? Cortiña. Casi podías vir Cantando. trotando incluso. Sí. Viñen no coche, pero viñen co coche chulo. Como coche chulo. Para ver si me virais por fora. Iba co descapotable. É de verdade? Sí. Descapotable, Ollo, Manu Rivas. É iso que tampouco fai moito día hoxe de descapotable, No, pero bueno. Antes choveu. Claro, sí, pola mañá choveu. E fomos ao Dixo, gimnasio, capotable. eu quero lucirme, dixo, Joder. Claro. Despois ensinas, darnos unha volta, sí. Estaría guapo. De un a un. Claro. Ah, mira. Temos que ir turnándonos lá. Joder. Coche de p***. O primeiro pitido no vídeo, macho. Sí. Bueno, imos empezar polos inicios, Manu. Bueno, ahora estás aquí en Santiago un pouco de off-season, descansando e xa... Sí, cheguei o luns e tiven como unha semana de descanso e agora xa estou entrando de novo. Sí, Un señor. pouco. Bueno, pois imos empezar polos inicios, non? Sí, sempre empezamos polos inicios. Queremos que nos contes un pouco como son os teus primeiros recordos xogando a fútbol. O sea, sabemos que empezaches, bueno, non sei se empezaches de pequeno, estuveches no Bertamiráns, a canteira do Bertamiráns, non sei se empezaches ali a xogar ou se empezaches antes. No, empecé no Bastavales. No Bastavales, Ollo, Estive- equipo Campo mítico. un pouco horripilante, non é Portal, pero... Sí, cando cambiaron estaba ben, pero agora é cemento. O sea, Claro. ti xogaches no campo no que pasa a autovía por encima, Sí, non? sí. O caixonciño este. Darche contra o muro ao chegar á portería, flipas. Sí. Pero estiven ali hasta os 13 anos, creo, que foi cando marchei ao Bertamiráns. Sí. Bueno, pues En pensamos, infantil, non? Pensamos que fora, joder, ainda Infantil de estuveches. segundo, creo que foi. Que curioso, non? Porque ti és de Brión, non? Claro, todavía cos amigos aí no colexio e saías do colexio e ibas a entrenar. Ah, amigo. No ano estábamos, creo que era a primeira, xogábamos contra o Bertamiráns B. Estaban, creo que o Compostela e o Bertamiráns, Sí. como o Bertamiráns quedaba ao lado de casa. Porque eu vivo en Brión, pero a miña casa está a 10 minutos andando do campo de Bertamiráns. O sea, quedaches máis cerca do campo do Bertamiráns que o de Bastavales. Sí, totalmente, iba andando. E a canteira do Bertamiráns eu creo que Sí, mellor, ben. non? Que a de Non Bastavales. sei como está agora, a verdade, desconectei un pouco, pero no seu momento era Das top en Galicia. en Santiago creo que era mellor. Xunto Sí, o con Conxo. Conxo, Santiago, sí. Oye, por certo, antes de nada, que estamos aí con... É Non sei certo. que tes aí, tío, que... Un regalo de aí Sí. de Mérida, do teatro, Espectacular, para... A ver, amosámola. Para vos. Amosámola. Toma, Pues moitas gracias. Amosámola aí, colle por aí, mira. E por detrás pon o nome dun xogador de Primeira Ref. Sí, señor. A ver, damos ya vuelta. El patrocinio. La ciudad Manu Rivas, con número 22, que é o meu número favorito, eu sempre o Sí? levaba o 22, sí. Copielle a Santi de Prado. Ah, sí, foi por Santi. Sí, estive vacilándolle. Tamén xogador de Primeira Ref agora. Ahora sí. Un cabalo, Santi de Prado. Sí, señor, pois ímola poñer por aquí. Pues moitas gracias, moi chula. Nada. Moitas gracias, tío, de verdade, Esta das mellores, É que, Sí. é que xa temos tantas que ao mellor estou me flipando dicindo. É que o Mérida xa ten aura, joder, eso co tema dos romanos e tal. Sí, a verdade é que moi bo equipo, o club é un escándalo. Moi Sí, ben. señor. E bueno, volvendo a eses inicios, ti, de pequeno, entendemos que eres zurdo, xogas lateral esquerdo no día de hoxe, pero... Antes era delantero. Dianteiro, non? Sí. No Bastavales eres punta, por exemplo, marcaron moitos goles. Sí, no Bastavales recordo que éramos dous moi rápidos, o extremo dereito e eu, era balón á esquina e correr.
Non sei, 30 goles. Claro, deses. Claro. Era... Destacabas físicamente. Sí, a ver, tampouco era tan alto de pequeno, pero sí que era rápido e pois marcaba bastantes goles. E antes os porteiros eran baixos e tiraba salto xa era gol. Sí, claro, claro. E recordas como te chamou o Bertamiráns? Como vas para o Bertamiráns? Non sei se te chamaron, Recordo un Alex Parada que ahora traballa na federación. Sí, que era o coordinador ali. Sí, chamoume e díxome que me había pa máis que pa primeira autonómica e fun ali a xogar a Liga Gallega. E unha vez chegas ao Bertamiráns, que tal? Sigues destacando moito? Como sigues dianteiro? Non, paseime a banda, paseime a extremo esquerdo. Pero se me preguntan non era o mellor do equipo. No Bertamiráns? Eu creo que, o sea, marcaba goles, pero non destacaba tanto como no Astavales. Había xente mellor que min. Por exemplo? Eso, quen dirías? Así algún nome por aí? Sempre que me preguntan, había un chaval que se chamaba Jaume Oroño. Vin por aí, tiña pequeno, cifras, sí. Buah, era un escándalo. E onde está Iago? Non sei. Deixaría o fútbol, Iago? Non sei, non teño ni idea. Mirarémolo despois, a ver. Pero Porque tamén é un rapaz. A mí non me sona, Técnicamente era un mellor. Joder. E como vas crecendo aí? Porque, home, vemos aquí que hai un ano que a rompes. Sí. O último ano, de feito, no Bertamiráns, cadete, xogando en Galega, marcas 28 goles en 30 partidos. Ou hai máis? 29. Roubaron chun en la preferencia. Non, anotou no mal o árbitro. Anotou no mal. Da Liga. Apuntou yo outro. Oroso Bertamirán, salí en Sigüeiro. Metín de penalti e puxo yo outro. Ostras, pois esa, a parte de penalti é raro, É durísimo. É durísimo, é durísimo. Acordaste, tela gardade. Estou moi jodido por eso. Quen é o árbitro? Sabes o nome do árbitro? Molaría que tamén. Pois si, chámase. Darlle aí un toque, sí. Ostras, aparte un Oroso Bertamiráns, que eso imagino que sería aí un partido chulo, además non? foi doblete, que metín de falta logo. Ostras, de falta de penalti. Joder, tiñas galóns aí nese Berta, Si, tirabas faltas. Me cago en tal. Eras o 10, non creo. Non. Vin algún ano que tiñas aí o 10. Creo que era o 20. Porque daquela gustábame moito Marco Asensio. Hostia. Claro, eras un pouco ese estilo, naquele Claro, momento xogabas sí. así dese rollo, non? Sí, Digamos. o sea, tamén a actitud decíamos os meus pais que era moi apático, que sudaba de todo, decíame que me parecía él. Sí, señor. Ostras. E, joder, esa tempada 18-19 de cadete que estábamos falando agora, loitades polo primeiro posto co Oroso, de feito. Sí. Creo que a final gañades vos, pero Sí, sí. ese Oroso tiña tamén metralla que flipas. O sea, alucinei co equipo do Oroso tamén. Sí. Remuñán, estaba Axel, Leandro Leandro Antonetti. Sí, sí, sí. No partido de volta foi un 8-3. Ganastes vos? Sí. Carallo. Pero Que pasou aí Leandro eso? meteu hat-trick. É que Leandro, cuidado. Eu tamén. Tío outro. E loitabades tamén co Depor, creo que era Depor B, claro. Que creo que estaba Rubén daquela xa. Probablemente. Rubén Sí. López. Sí, creo que Seguramente. sí. Creo que sí que vimos por aí. Mira, sí, temos aí a pregunta de Isma Ceira, Vito. Isma Ceira, que nos pregunta: remontou un partido en Agrela de 3-0 a 3-4 con Poller siendo cadete. Póker, que apuntei mal, apuntei con mal. Póker siendo cadete. Vale. Como recordas aquel partido? En Agrela de 3-0 a 3-4, eh? Si, ademais Como foi este? Foi os primeiros 20 minutos horribles. Meten os 3 goles. Contra quen era? Contra o Vitoria. Co Vitoria. Expulsanos un. Estamos no minuto 20, tercero con un menos. Balóns a Asensio. Un cambio de orientación que meteume o meu colega Juan Angueira, que agora deixou o fútbol, creo. Unha volea e entrou. O sea, os porteros tamén daquela pois non teñen tanta envergadura, Claro. Por arriba entra máis fácil, pero Pero non os Pero metía. bueno, Pero non todo o mundo hai que marcaba poñelas. Claro. foi un bo gol. Despois pítanos un penalti. Vamos, creo que acabamos de cabeza nunha falta lateral. 3-3 no descanso e no 60-70 metín o cuarto como un balón que quedou a medio camiño porteiro e metín o... Joder, pero eras un tío moi goleador, de feito, non? O sea, marcaron moitos Esa goles. tempada, sí. Teño gol, o que pasa que ahora xogar atrás Claro. costame máis. Sí, pero sintes que sigues tendo, non? Facilidade para marcar goles. Por lo menos ocasións teño. Claro. Este ano tive algún partido e no debut dinlle pao aí en Zamora. Oye, e que despois desa tempada tan goleadora, que non sei se algún día repetirás esas cifras de 28 goles. Ojalá. Significaría que non sei, tío, que podría, o sea, Non sei, pero unha burrada, eh? sí, pero Selección española con 28 goles un lateral lateral esquerdo. Nunca se ve. Alex Grimaldo. Ou Parafita, bueno, pasado. Pero para fitar a trampa de Sí, Anteiro é Centro. Bueno, tras esa tempada
entendemos que houbo chamadas de equipos grandes. Porque fichas polo Compos, pero non sei se chamou a mellor o Depor, porque pasabas a juveniles, non? O Bertamiráns tiña convenio, fun probar ali co Depor, fun con Ian Tobar, dous entrenamentos ali, el collerono, e a min non. Ostra. Despois chamou o Compos, Víctor Pazos chamoume, e fun para lá. Pero e como foi? O sea, non te Sí. colleron? No, Quen no. estaba nese Depor, que recordas? Noel, Axel, Padín, todos estes. 2003. Sí, a xeración do 2003. Todos boísimos. Jairo. Claro, Claro. era un equipazo. E ti non te pillaron? Que raro. Non, a ver, daquela sí que é certo que sempre tiven moitos nervios, pero daquela pasábame malas xogadas. O sea, fuches a entrenar nervioso e así, Cagao, non? cagao, Sí, cagao. como recordas eso, entreno e tal? Fua. Chegar ali e tal... Onde te puxeron a xogar? Porque entendo que non me acordo. Non me acordo, creo que estemos esquerdo, pero a ver, todos eran moi bons. Claro. Ese ano, ademais, a diferencia era que a xente era... Nos tiñamos un equipo que medía todo metro e 80, e os modios equipos eran moi baixos, e ganábamos moitos partidos polo físico, simplemente. Claro. Pero pasas ali co Depor, que creo que ese ano ganaron a División de Honor, todo, e xa ves un equipo que dis, cuidado. Claro. E entón chega o Compostela, que era o equipo que, bueno, que che quedaba aquí cerca da casa. Non sei se cando fichaches, se che dixeron miras de algo, o sea, ou era só xogar cos juveniles ou... En principio empecé co juvenil. Creo que iba solo a adestrar co primeiro equipo, iba Cristian Fernández. Como a mitad outubro ou así empezaron a chamarme, xa fun a entrenar con eles bastante. Era un bo Compos, Era ese Sí. temporada Sí, sí. do Covid, 19-20. Ti no juvenil temos que xogas 18 partidos e marcas 10 goles, que non está nada mal, e quedades primeiros en Liga Galega, que vos Sí, sirve sí. o ascenso a Nacional. Pero ascendemos polo Covid, porque íbamos flechita para baixo, Sí. estaba o Bergan detrás. Ostras. Subimos porque se acaba a competición. Mira que normalmente xente que ven aquí fala do caso contrario, digo, Covid que acabou joder as súas explicacións tal, pero vos foi ao revés, deu a vida, logo. Totalmente, salvámonos por eso. E co que veu despois, que falaremos agora, pero como celebraste de o ascenso a Nacional? Ou foi en plan descafeinado, non? Sí, descafeinado. Al final acabas, vas para casa e estabas así un pouco... Xa. De feito tamén jodeme moito porque estaba indo convocado co primeiro equipo. 3 partidos fuches. E o último foi contra Udo e justo esa semana Sí. puxeron a cuarentena xa. En marzo, sí. Ese entré a calentar, pero... Sí. Sí, que despois de todas formas vas convocado tamén ao playoff. Sí. O playoff express este que hubiera en Balaídos, con Iago, lévate Iago. Levaron 5 ou 6 do juvenil e estive entre eles. Sí, iría Pedro Leis tamén, que Sí, non era tamén. juvenil, ou sí? No, Pedro non era juvenil. Estaba no B. Co Zona Bella. É como recordas o playoff aquel? Imagino que Flipaches espectacular. ali, ¿no? Flipaches, claro. Vas a grada, empezas ali en Balaídos e... Deron unos gorras, porque claro, nos poñíanos na grada do outro lado, non nas dos banquillos. Ajá. Dábamos gorra, agua, estabas ali na grada, a 3 asientos do outro, e ao final empatamos contra Ourense, ascendimos ali, pero nese partido De penalti de Pablo Antas. Sí. Sí. Pero es que ese Compos era unha animalada. Miki, Era un Villar, Antas, Casas, Soto, Mira que o Ourense tiña moi Bicho, bo equipo tamén, pero si, vos tiñades... A Belenda tamén estaba por ali. Que aprendiches de Iago? Que che decía Iago nese cando chegas? Foi o primeiro entrenador que puxome de lateral esquerdo. Tocábame defender a Miki. Buah. Claro, para o ti. Primeiro ano, claro, era como para completar, ibas. Ao final, eles tiñan moito Claro. nivel, juvenil de primeiro ano, ibas ali, veías pasar a Miki así. Fua, que... Aí ti vecheste que curtir, defensivamente, ademais, non sei se a ti che jodía en plan, "Oja, eu son extremo, tal, teño Sí, que-" moitísimo, Sí, non? moitísimo. E cando me poñía de extremo, pois pasaba mellor, pero hasta este ano que o anterior e este, que foi cando máis mellorei na faceta defensiva, pero naquela É que, a ver, eu supoño, non sei, pero supoño que estarías moi verde, non? Porque xogando Sí, a nivel totalmente. defensivo, xogando toda a vida de extremo, De dianteiro. feito, no juvenil estaba xogando de extremo. Claro, claro. Claro. E viñache un extremo que
posteriormente acabou indo á segunda división, quero decir, había nivel nese campus. No, moito. Tiveches que aprender, non sei, recordas así algo que che dixese Iago a hora de pa defender ou a hora de colocarte ou non sei? Na saída de balón, que Sí. o lateral tiña que ir por dentro. Na salida de 3, o lateral por dentro. Agora saime natural, o sea, é o que máis me gusta, pero daquela dicía, que fago eu por aquí? Meterse por dentro, como Guardiola. Teño que estar pegado á banda. Estás agradecido a Iago porque moitísimo. ao mellor se non te puxera aí no seu día, ao mellor agora non estabas no medio. No, totalmente. O sea, Non todos, sei, todos os adestradores que confían en ti ao final tes que estar agradecido porque tanlle a oportunidade de estar ali. Se non lles gusta, se non confían en ti, non chegas a nada. E ti, os primeiros veces que te puxo de lateral, o sea, asumiríalo porque ao final estábamos no campo, e joder, xogar está ben onde sea, pero ti que pensabas? E as coa ilusión aí, vou entrenar co primeiro equipo, tal, non sei que, chegas, joder, bueno, vamos a intentar defender, pero metíame unha caña, Sí, non? unha caña metíame. Sí. A ver, recordas algunha anécdota así, aparte do de Miki que pasaba fustiado por onde ti ou Casas metíame unha caña a nivel defensivo. Ao final eu non tiña nivel, pero claro, teñen que exixirte. Tes 16 anos, Tiñas 16 anos. O sea, Porque era unha burrada, e aparte un chaval que non estaba acostumbrado a xogar aí nesa posición, Claro, claro. pero a ver, todos daquela o mellor levaba peor os comentarios, pero agora o penso en frío e ao mellor necesitaba incluso máis. Pero bueno, o sea, estou moi agradecido a todos. O equipo era a nivel humano moi bo. sí. Recordas así o así sí que hubo celebración, entendo, cando foi Sí, no vestuario, de feito levei unha camiseta. Teño unha das camisetas dese playoff. De quen? Do número 20. Daquela non teñan nome. Claro, unha é das verdade. Claro. De feito cambiaban os números para cada partido e aprendiches moito de Jimmy. Sí. Estaba Jimmy, de lateral Mítico, esquerdo. E ele era así como a ti, eu creo que nos seus inicios era máis extremo, un Sí, tío... xoga máis Era adelante. boísimo. Sí, non? Boísimo. O sea, creo que non vin aínda un lateral esquerdo con tanta calidad. O sea, facía unhas cousas entrenando e dicías, Joder. un escándalo. Queren no repescar, quen? A onde? Mou. Exclusiva? Furallolo. Queren nos repescar, pero creo que non o van conseguir. Sabes onde xogas Aro? No Boi? No, Ah, no foi Puebla, no Puebla. Claro, por aí que... Pueblo. Anda. Anda, choque Estaría chulo, verdad, estaría bonito. Oye, non esperaba este. Pero sí, a verdad que me sorprendeume que Jimmy se deixara o fútbol tan cedo. Porque Aparte estaba, joder, nun un nivel. momento estaba No, un estaba nivelazo. creo que Estaba foi un nivelazo. despois de descender de segunda vez, non? Cando deixa, non o sei. Non me acordo. Foi por aí, pero estaba un Non nivel. sei se el joder. chega a competir en segunda ref. Non me acordo. E ti agora que Non te sei. sintes? Ti agora sintes de lateral xa, de Sí. pleno dereito, xa non Sí. dis... De feito, este ano meteronme algún partido por diante e dis que... E veste perdido ahora, por diante, sí. Sí, porque ao final se entrenas de extremo tes os mecanismos. Ao final é todo automatizar. E se estás entrenando de lateral e poñente por delante, ahora que toca. Ahora que toca. Sí. Pero lateral estou moi cómodo. Moi cómodo. Sí, señor. E despois temos que na seguinte tempada, 2021, cando ese compos falla un anazo en segunda B, bueno, que vos co xuvenil, porque tes aínda xuvenil de segundo ano, logrades un novo ascenso. E este, A división de honor, división Sí. de honra. O sea, que era un ano tamén de reestructuración de ligas e tal, pero ascendedes. Ese ano tamén tiñamos un equipazo. Temos os nomes. O Sí, sea, sí. é unha locura. É unha locura o equipo. E foi un pouco, é que eu non sei, pero joder, o Compos viña como que un pouco de baixo. Bueno, xa para ascender vos 2 anos, non sei, como que non era a cantera máis forte de... O sea, cuadrou que era o ano que empezaba a xente que son do terceiro ano dali a vir a estudiar. Entón moita xente estaba aquí porque estudiaba. É un equipo nacional. Os nomes que Pois- temos apuntado. Sí. No, é un equipazo ese Lim. Josi, Llaguito, que son os teus Novoiro, Remuiñán, Axel, Mario Constenla, Roque, e estabades dirixidos por Dani Gesto. Dani Gesto, Foi o sí. primeiro ano que ou xa o anterior te adestrar Dani. Non, o anterior estaba Gonzalo, Gonzalo. Ah, el estallo. Sí, Lestallo. E con Dani que tal? Porque despois atoparías Con Dani ben, pero era o segundo. Primeiro creo que estaba Rati. Estaba Rati era Rati o Ribeiro. primeiro. Sí. Vale. E que tal? Moi ben. Sí, O non? sea, pero empecé a temporada estaba de extremo. Dos Sí. primeiros partidos empecé de extremo. De hecho, metí 2 goles e 2 asistencias contra o Arosa nese partido. É que No segundo partido. Xogábamos na USC ali. Ostras, non pude ser. ali xogan os mellores. Empecé a temporada, creo que en 2 partidos 3 goles e 2 asistencias ou así. 5 goles marcaches ese ano. Sí.
marqueille ao Depor un golazo ali en Abegondo. Creo que por eso me ficharon. Que senón... Sí. É como quedarades, ganaste así. No, É que- remontáronos. Remontáronos. Apareceu Martí en Ochoa por aí e meteu 2 goles. Cuidado. Tiña equipazo de por tamén. Tamén, sí. E ti que neste momento, o sea, que xa xogaras algo de lateral co primeiro equipo, seguías xogando, o sea, o entrenador juvenil seguía te vendo como extremo. Sí, de feito, ata o quinto partido creo que foi que estaba Manu Rial, o lateral esquerdo, e lesionouse. Claro, empezaron a tirar para atrás e meteron a Llaguito por diante. Xa quedei aí atrás. Xa quedei atrás. Claro, e ese ano do Compos, o sea, temos que o teu debut en segunda B, tiveches a oportunidade de xogar na antiga segunda B contra o Marino de Luanco. 0-1, mítico. perdedes en San Lázaro, pero ti tes 15 minutiños. Sí, sí. Eu recordo ese debut, non sei como recordas ti aquel momento que che dixo Iago. Disfruta. Sí? Disfruta porque ao final perdendo tampouco tes que dar moitas indicacións, tes que empuxar e intentar ganar, pero disfruta e pasao ben. De que entraches? De extremo esquerdo. Claro, Extremo. entraches extremo, non se atreveu a meterte lateral ou como foi o tema? No, porque ademais ese ano estaba había un lateral que era moi bo tamén. Non sei, non... Segunda vez, eu creo que era Jimmy, pero claro, habría outro, Eu non? creo que era Jimmy tamén. Sí, eu creo que era Jimmy. En Claro. segunda vez, sí. Cambia Jimmy, ti. Xa. Xa. Cambia Jimmy. Aparte que che daba, ainda que tuveras que remontar, o tipo, claro, daba moito tamén. Sí, joder. De esa temporada fun convocado como 13 partidos ou algo así. Fun moitos partidos convocados. De feito, co juvenil xoguei creo que 15 ou 14 partidos. Temos que son 15 partidos. Xoguei moi pouco, porque iba casi todos os partidos convocados co primeiro equipo. E non xogabas. E era para ti eso como o veías en plan, Jodíame porque, claro, veías o resto xogando. E de feito, os venres facía doble entrenamento. Iba co primeiro equipo e despois iba co juvenil. tiñas que estar como un animal, No. No, pero co juvenil no me movía. Claro, Claro, ibas, un pouco ibas de- de sobrado, No, sobrado no, pero iba tieso. Claro. Claro, ten sentido. Pero sí, de feito recordo un partido que hubo tormenta de neve no interior, que o primeiro equipo tiña que viaxar. Sí. Ao ver a tormenta cancelouse o partido e xoguei co juvenil despois de adestrar pola mañá co primeiro equipo. Estaba un pouco explotado, non? Sí, un pouquinho. Joder. Mandábame de un lado para outro todo o tempo. É como recordas... O equipo destraba pola mañá. Sí, o fin de semana sí, Claro. pero durante a semana ás 4 da tarde. Claro. Joder, macho. É como recordas aquela segunda B? Imagino que moi dura, aparte un chaval novo, chegando Algúna aí, anécdota? un juvenil debutando, levabas moita cera. Non moita, o sea, eu recordo que o nivel era moi bo. Vías entrenar os noso equipo e Xa. dicías, son boísimos. Estiveches en Riazor o día do 2-0? Non 0-2. fun convocado. Pero bueno, houbo outras exhibicións, Estiven no empate en San Lázaro. por exemplo. Sí, recordo un partido do Racing de Ferrol en San Lázaro ali 2-2, creo que foi. Sí, Un partidazo. sí. Nada. É que xogabades moi ben ao fútbol. Sí, xoga moi os ben, equipos, Compos. joder, se eles xogaban tamén e os equipos ganaban e competían, o nivel era altísimo. Era altísimo. E recordas algún futbolista de algún equipo que dixeras comentando este tío era unha máquina? Os do Depor. Sí. Vías ali A Bobú, ¿no? Bergantiños. A Bobí. Bergantiños, Borges. No, a Bobí no. No, Bobí creo que non. Polo que sexa. Polo que sea. Pero sí, claro, o vídeo. Borges sí, Estaba o Bergantiños. Queco este, por aí, xa. Tamén. Tan... Que era... Creo que estaba Mujaid, pode ser. Sí, sí, é verdade, o Mujaid. primeiro Mujaid, despois claro, echaron no Eneco Bóveda. Tamén. Tiña, o sea, o Depor, O sea, o Depor viña impresionante. de Descender, Sí. Claro. Tiene moitos xogadores de primeira e segunda división. Claro, ao claro, final. por eso, ao final tiña moita Teña xente moito. boa, pero joder. E bueno, o Depor precisamente que é o equipo que vai a por ti, non? Sí, o sea, no partido de aí de Abegondo metín un gol de 30 metros. Resbala o Ríos, que foi o ponteiro. Sí, Que é verdade. recordei yo todo o ano ano seguinte. Gracias, Hugo, por resbalar. Pero sí, metín o gol ese, din, creo que no partido da USC empatan, o sea, meten os gol de córner. Ajá. Como 2 xogadas despois mete Roy Rama e dinlle o asistencia, quedamos 1-1 creo, e o segundo partido perdimos ali pero fixa un bo ano de lateral, ademais
lateral xogaba pouco porque estaba Roque aí e subía moito. Joder, pero ti ademais eres un rapaz de segundo ano de juvenil e ibas un segunda vez constantemente. Sí, claro. Imagino que estarías no radar de, non sei se só era o Depor ou tamén chamou algún Non equipo teño máis. O sea, eu... Chamou o Depor e ti Sí, dixeches. o sea... Feito. Eu iba de pequeno a Riazor como meu tío. Deportivista, non? Sí, un pouco. 100%. Estuve en outro día ni... Sí, xa sei. O sea, onte tiñas resaca, non? Un O poquinho, luns. un poquinho. Pero sí, recordo un gol de Griezmann de chilena ali en Riazor. Co Atlético, Fua. 2014, se non me Por equivoco. ali. Iba como meu tío. Estábamos en pabellón arriba. O sea, iba a casi todos os partidos que podía. Iba ali a velo con meu tío. Entonces non houve moito que pensar tampouco. No, A pesar de que te rexeitaran no primeiro ano, ti dixeche, me Eu- súdama, eu vou igual. ademais cuadrou que fun a estudiar a Coruña. Ah, Era claro, perfecto. claro. Primeiro ano, o sea, último ano de juvenil, Primeiro ano universitario, Exacto. fun ali... E ali dixeronche algo, acordábanse de que estuveras ali facendo a prova, dixeronche, comentouche alguén algo? Non, con Dani coincidín algo, pero non me dixeron moito. O sea, algún coñecíame xa de Sí, dixo algo, entrevista tío, e tal, pero... Claro, e despois dun ano tan bo, non sei se ti cando chegas ali, porque estaba como que todo rodado, como pues triunfabas, chegas ao Deportivo, non sei que estaba na túa cabeza, si era en plan, vale, vou ao juvenil, se o fago ben, ao mellor, mira, o Depor está en primeira ref, quen sabe, Eu cheguei e fixen a pretemporada co Fabril, que non está mal. que levoume para ali Fran, e fixen a pretemporada co Fabril, Que tal co Fabril? Había nivel, moito nivel. Estaba Gil Sanz de testador. De feito metíame moita caña, porque aí o lateral non se metía por dentro, e o único que sabía facer nada, non Pero chaval, que fa? que faz por fora, defensivamente pois costábame bastante. Fun po xuvenil con Manuel Pablo, ali quedei. Claro, que, o sea, que había miras de poder estar no Sí, Fabril, sí, incluso, sí. claro. Sí, claro. De feito, a idea era a ver se lle gustaba Gil Sanz Sí. e se tal quedar ali. Recordan un pouco a que se fixo con Iker Gil este ano, Vaya pepino. Sí, non? Vai ser moi bo. Sí, e que este ano se iba pao Depor un pouco a ver se iba pao Fabril tamén, viña de xogar no Compos. Sí, joder, e acabou xogando co Fabril, pero recordan un pouco. E entonces quedas con Manuel Pablo no juvenil. E ti como tomaches isto? Porque, ben, non? Estabas no juvenil do Depor, en Coruña, División de honra. Lateral. lateral. E Manuel Pablo, que tal como entrenador? Ben, o sea, nese ano creo que é o primeiro ano que adestra, entón o peso recaía máis no segundo que nel. Pero ben, o sea, como persoa un 10. E sendo lateral, Manuel Pablo sempre, Claro, xogando de dame moito lateral, consello. axudado. Sí. Dame moito consello. Algún Sobre que todo recordes así? nos centros. Nos centros. Que che decía, mételle máis rosca, foi eso. Menos rosca. Menos rosca, Porque decía. doulle moito co doutor, Sí? e cólleme moita rosca. Menos rosca. Sí? E funcionaba? Sí, de vez en cando. Ao final non temos todos a calidad que tiña él. Tamén é verdade, claro, menos Claro. rosca él, pero non é Joder, igual que lle claro. dé a él que lle dé a eu. Claro. Correcto. Joder, e ese ano temos apuntado que dades segundos en División de Honra, porque creo que había un bicho tamén de Celta. o Sí. Celta, que temos apuntados os nomes que había, Aitor Maña, Santañón, Joel Lago, Javi Rodríguez, Álvaro Santos, Os Hugos, Fer López, Damián Tincho, Manu Fernández, podemos seguir así. Sí. Creo que, se non recordo mal, perderon un partido en todo o ano. Sí. Empataron 4 e perderon un. Como xogar con tres era Na Copa empataron, o sea, Sí. íbamos 1-1 e meteu o Álvaro golazo. Meteu ali na Madroa 2-1 e perdimos na prórroga, pero ese ano É curioso, porque Viñades creo que o Depor o ano anterior creo que gañara a Copa de Campións, ¿no? Esa Sí. con Gil É certo. Sanz e... es que, pero dese equipo casi todo o mundo subiu. Claro. Exacto. E os de terceiro ano que estaban nese equipo, Mella estaban co Fabril. Correcto. Claro. Dinámica primeiro equipo, entón era realmente o Depor B ese ano. Claro, foi como unha renovación, pasaron Claro, todos po sí. Fabril. Saltaron claro. ao juvenil A. E con vos quedaron Rubén López ou Diego Gómez. Claro. Pero así, un hipazo. Sí, Claro, sí, claro. que moi ben, Sí, pero claro, un pues, equipazo, máis joder. tal. E ti contra o Celta, por exemplo, ti lateral zurdo, acordas da que tiñas que a quen te enfrentabas aí na banda? Pois sabe, hostia. Sabe? Lucas Santañón. Non te acordas? mellor, que xogaba máis punta, non? Non teño ni idea. No, pero Que pasa? Lucas saca un ano, creo, non?
Pero Lucas estaba ese ano Lucas- no Celta, de hecho, de feito, marcou moitos gols. Creo que é da nosa. Sí? É 2003, Lucas. É 2003. Eu só non me quedei tamén, pero non estou É seguro. 2003. É da nosa. Sí, sí, non me acordo. Hai algún xogador de xa non do Celta, pero algún xogador que destacara Estaba ese Racing. ano. Había equipos vos ou mesmo O nos os vos. campos viñan ali a xogar. Os teus colegas. Claro, os meus Claro. colegas. Ali perderon un 0, creo, ou empataron. O sea, o Compos ese ano salvou mantívose co ben, os últimos 7 partidos xa deixaron seguir. Claro, o Compos que ti ascenderas. Sí. Sí, Os fichaxes novos que iban a estudiar ali. O Compos ao final tira moito deso, de moita xente Sí. que ven a estudiar e queda aquí a xogar. Había algún acordo de algún que andaba por aí? No Sí, Compos. joder, Remu, Axel, Anxo Fernández, estaba tamén moito de segundo ano. O sea, Sí. todos colegas, ao 2004. final coñecía moita xente. Claro. Ese partido foi un suplente además. E recordas algunha anécdota en Abegondo, co Depor, como viviches ti ese ano? O sea, como o calificas? Foi un ano bo? Joder, Para ti? Ese ano, Sí. ademais foi ano da Youth League. Xa, Xogaches contra o Dinamo de Kiev? É verdad, Foi- coño. No, foi o único partido que non fun convocado. Eu fun velo ese partido. O resto dos partidos xoguei titular en todos. Sí, eu recordo. Sí. É que dá unha experiencia increíble, eso, claro. É que eso é fútbol profesional, verdad? Primeiro partido de ir a xogar a Valdía Polonia e Claro. 3000 polacos insultándote a ti. Vale. Insultado de lateral. polaco, tampouco te Claro, enteramos. de lateral. Diante tiña Mella. Claro. Diante tiña a Mella e Jeremai. E Jeremai noutra banda. Jeremai pola dereita, Mella pola esquerda. E arriba Noel, Que era? Non está mal. Barcia de central esquerdo. Que barbaridade. Non Esa está Youth mal, League. non está mal. Sí. Animalada. Ti xa o vías, non? Que, bueno, cando te encaraba Mella ou Jeremai era jodido, non? Sí. Adestrabas así algunha vez con eles. Cando foron os partidos da Youth League adestrábamos xuntos. Buf. Que che parecía? Que che costaba máis cubrir, Mella ou Jeremai? O sea, Jeremai porque sudaba un pouco. Pero Mella era un avión, Mella física, o sea, era moi rápido e moi difícil de marcar, pero Jeremai collía o balón e facía o que quería. Xa. Es que era un escándalo. Sí, Xa daquela. Recordo no partido de Riazor o primeiro non, porque expulsaron ali en Polonia. Kiev. Contra o Dinamo de Kiev. No, contra o Maccabi. Ajá. Sentou a tres na súa área, na área. Eu creo que a xente foi cando empezou a decir este é Jeremai. Eu Sí, a recordo que conocelo eu un pouco, eu quedara alucinando con Mella e Jeremai no partido do Dinamo de Kiev. O sea, eso fora de decir, Ademais, vaya dous pepinos. Tengo 3-0 en Polonia, xa dicindo eliminados tal. Van 12.000 personas ali a Riazor. Sí. Poñen un tifo como se fose a remontada do Milan. Como loco, e metimos no 4-0 no 92. Sí, Sí, remontada. sí. Volveronse locos. Xa no siguiente partido 20, 8.000 e no de Dinamo de Kiev. 24.000, ¿no? Ou algo así. Sí, Eu, 22.000, ese día ¿no? o estadio estaba É casi que cheo. eso é unha A ver, chavales de 18 anos. Sí. E ti sendo do Depor, tiñas que ser para ti eso. É que eso foi casi Que salvando as instancias como xogar no Depor prácticamente, non? Ao Sí, final está o sea, xogando competición europea, no, campo animalada. abarrotado. Animalada. Home, iba mellor o juvenil co Depor. Sí, que primeiro. bastante mellor daquelas. Que era a ilusión do Sí, naquel Sí. momento sí. Sí. Eses días. A canteira ese ano deuselle moito valor. Opcións de primeiro equipo, mano, algunha No, vez adestrar nunca. ou nada. No, nada. Nada. Entrenar con eles tampouco, non? Curioso. Sí. Tampouco nese Depor, claro, É que claro, non destacabas. É que había xente que destacaba moito. Aínda que o primeiro equipo iba mal, entre comillas, tiñan un equipazo. É o que falamos antes, iban mal, pero claro, o Keco Claro. Bontán, o Joder. Miku, Sí, o non bueno, sei e esa segunda tempada que están en a primeira ref renova moito o equipo. No lateral esquerdo non me acordo quen estaba, verdad, pero tampouco. Pero jodido. Valenciaga, ou? Creo que a Valenciaga Valenciaga chega na foi o despois. último ano de Estaba primeira. Héctor Hernández probablemente. Sí, Héctor Hernández. Ah. Bueno, acabas a túa etapa no Depor, recordas como foi isto? Como saís do Depor? Por qué? Salto a senior. Sí, acaba xuvenis. Lesioneume da rodilla nun partido contra tive unha lesión non grave, pero na rodilla estive os últimos 2 meses sin xogar. Xusto cuadrou a época de exames, entonces decíalles vou ir ao gimnasio, deixademe facer o gimnasio ao lado da casa e podo estudar máis. Ao final teño os exames e a ingeniería non se saca sola. Que ingeniería? Ingeniería informática. Aí hai bo traballo, mano. Aí hai bo traballo. Para cando acabe. Sí. Vou. É que é difícil, Sí, é complicado. Non o sei porque non a estudiei, pero dixeron. É Máis complicado. difícil que o noso. Sigo. Ao final tens que estudiar moito.
Se non estudias ese ano o primeiro cuatrimestre aprobei cero. Non aprobei ninguna. Seguro, claro. No segundo aprobei dúas porque ao final dicía non iba a entrenar os dos 4 días que tiñas que ir. Sí. Dicíalles, oye, este día non vou que teño exame tal. E iso non é por a mellor. Non gustaba. Claro. Non gustaba, de feito. O sea, ao principio vendíanme que os estudios eran o máis importante, pero cando os priorizei empezábame a vacilar todos os días e, claro, vacile unha semana, vale, pero cando estás 3 semanas co mesmo vacile acabas un pouco quemado. Pero que incluso xente do club ou os xogadores, dis? Xogadores, adestradores... O sea, eu entendo que era bo rollo, pero acabei un pouco quemado nese aspecto. Ostras. E de feito planteaba deixar o fútbol ese ano. Chamoume Víctor Pazos e ves cos teus colegas ao Sigüeiro, a filial do Compos, estás en preferente, tranquilo. Da división de honra juvenil no Deportivo ao Sigüeiro, que era, bueno, filial do Compos, pero... Sí, pero claro. o Sigüeiro ese ano ten un Equipazo. equipo que... Sí, aparte do que diste, que tamén se estás un pouco asqueado do fútbol e tal, A xogar cos queres colegas. estudiar e vas a xogar cos colegas sin presión ninguna, pois, joder, Entendo tampouco hai moito que habería un coche que iba de Coruña a Santiago. íbamos Iván Calvo está no Órdenes. Sí, no Órdenes. Bo xogador, Xavi Domínguez. O que está no Negreira. Sí, Xavi... Non me acordo o apellido, O pero apellido sí. non- Xavi Negreira. O lateral Xavi esquerdo, Negreira, non? O lateral sí. esquerdo. Xavi Negreira. Manu Jiménez, O porteiro. Álvaro Coello, máis eu. Claro. Íbamos no coche todos xuntos. Tiveches como Dios, non? No Sigüeiro. Era o que dis, era un equipazo, o sea, é que se nos poñemos a ler os nomes O gaitos, sea, flipamos, pero... ese ano peleamos por non descender, pero ao ano seguinte a mitad marchan a terceira. Todos. Sí. Sí, Ahora... é que é curioso porque te pasa a ver o equipo que dades 13º en preferente E safando, Zafando no último partido contra Sofán. Zafando ao final porque tedes, Ganaron- o sea, non é cómoda a clasificación. E ti ves xogador por xogador, e son xogadores que están todos xogando ahora Sí. Que vos en pasou? equipos potentes. Porque, o sea, porque creo que ao final tedes unha xeira de que gañades os 5 últimos ou os 8 últimos. A ver, ese Moi ano novos tamén, ¿no? éramos moita xente primeiro no senior. Sí que é certo que a preferente é moita xente con experiencia. Xente grande, maior, xoga moito como son campos pequenos. A Sarriana ascende, Eros. Sarriano ascende. Estaba aí o Betanzos tamén, o Boiro. É que, Había nivel, había Claro, nivel. pero ese ano foi de... Xogamos moi ben o fútbol. De hecho, tiñamos ocasións, eu creo que dinlle, vacilábame moito porque daba yo pau todo o tempo. Marcaches 4, Ti aquí Sí, eras lateral, Sí, o sea, lateral. ti agora xa Estaba Dani Gesto no Dani Gesto Exacto. E Fiz, creo que estaba. Sí, Fiz. Xa lateral esquerdo. E lateral dereito Santi. Sí, pero despois creo que como non van moi ben as cousas chega Alberto Rodríguez, non? Sí. Ao final. Xa aí moi ben, o sea, traballa moi ben. Tanto os dous adestradores. O Sí. que pasa que tiñamos moitas ocasións, pero non marcábamos gol. Crees No. que acusaste desa festa universitaria? Non moito. No. Non, Estaba Santi de Prado, non moito. Santi de Prado. Sí, xogador no, de é que primeira. temos por aquí, bueno, era o filial do Compos, que non sei se dixemos, o aquel Sigüeiro, Borja Sainz, Trasi, Santi Taboada, Xavi Negreira, Chucas, Axel, Mario, Ibi Calvo, Zores, Remuñán, Santi de Prado, Llaguito, É un animalada, que é un auténtico equipazo, é que sorprende a clasificación. Moi novos, O todos que pasa, moi claro, novos. todos 18, 19 anos, a maioría. Pero en canto a fútbol xogábamos moi ben. O que pasa que o Lino Balado tampouco daba moita Xa. Está moito mal, pé Lino Balado. a xogar. Estaba, correcto. Estaba, agora non sei como está. Cambiaron. Sí? Hai nada. Sí, Sí? fai pouco. Xogaron sí. a final da Copa do Sahara ali, claro. E despois, mira, porque dicías antes que é interesante. Logo pensas que é complicado sacar unha carreira universitaria se estás nun club de élite como Depor. Sí. Sí, Sí, unha ao fin. ingeniería. Calquera, Xornalismo, calquera. sácalo. Pode ser, non sei. Depende- Tería que estudialo. É que eu coñecera Depende das como o leves, cando necesites para estudiar. Ao final, teño Claro. compañeiros que sacan todo a primeira na enxeñería. Eu costaba máis. Joder. Entón, se te quita moito tempo é complicado. E na carreira dabanche facilidades para ir a entrenar e tal? Nada. Non che dan como deportista de élite. Sí, pero non funciona para nada. Eh. O último ano, co Compos, fomos a xogar ali contra o Lealtad inundados o campo. Tivemos que xogar o día seguinte. Foi xoves o partido ao final. O xoves tiña un exame, o parcial.
tiña justificante do equipo, tal, non sei que, enviei o profesor, fumoume, tiven que ir hasta o rectorado da facultade da universidade para que me repitiesen o examen. Probablemente sería o profesor un aficionado doído a tempada do Compos e dixo, mira Manuel, sinto moito estar jodido. Pero a esa altura de liga estábamos peleando casi por o playoff. Ai, Pois sería dun rival logo. sería dun rival. Pode ser. A mellor era do lealtad. Ou un payaso que tamén ten. Acabas de dicir que era un payaso. Eso tamén ten pitido. No, Eso non. non sabemos quen é o profesor, ti sí, pero é o teu problema, man. Despois puxome o examen máis difícil Sí? dos Sí, últimos anos. que cabrón, ainda merecido. Sí, sí. Por favor. Bueno, e despois das despois dese primeiro ano senior das un salto a terceira ref, entendo que chegaron ofertas, non? O sea, cuadroume, eu quería seguir en Coruña. De feito, o sea, Pola carreira, sobre sí, todo. Polo grupo de amigos que fixen ali, toda a miña familia da parte de nai dali. Entón, Pero de Arteixo, no, de Coruña. Vale. Vale. Pero chamoume nada máis acabar a temporada. Chamáronme Non o pensaches moito, non? Un raposo. Cerca da casa. Pasados de non pagaban, o sea, pagaban en terceira. Sí, sí. Pero dabanme diñeiro. Un campo Tiña ali aí, piso, tal non sei que, pois campo de erva natural. Adiante. A verdade que pintaba ben. E que tal che foi? Bueno, ao final de temporada, casi 2000 minutos, 4 goles, con só 20 anos, temporadón, non? Moi ben. O sea, ese ano Casi entrades en playoff. Foi que non entraste increíble. no final, sí, pero porque nos cambiaron o campo. Foi justo. por eso. Xa o dixo aquí Agulló. Sí. Sí. Ese ano íbamos moi ben, no que xogábamos a Dios, no, de erva natural, cambiaron pa baixo. Foise. Non ganamos ningún. Por eso, é que Sí, estaba sí, a dentro ver. dos playoffs e foi incluso psicolóxico de cambio Sí, no campo. ese ano tamén hubo algún tema coa directiva e que non nos estaban sendo sinceros con que querían hacer co campo. Tamén hubo mal rollo coa directiva. No vestuario, Sí. vestuario espectacular. Juan Ribeiro, que tal? De Mister. Moi ben. Sí, non? O sea, estaba un pouco nas broncas un pouco mal, pero Sí que se quentaba, non, Juan Ribeiro? A mí só me que se quentaba Juan Ribeiro. A ver, facía moitas referencias a animais. Pero con, O galo, non? Algo... A galiña. Sí. Fixo unha con camello que se o camello non quere beber, non vai beber. Por moito que lle afundas a cabeza no agua. Estábamos ali no descanso e nos... Que boa referencia. eso para explicar que? Acordaste? Non teño ni idea. O mellor fora de xogo, sabes? Sí que pero- animalista, Ribeiro. Sí. Joder. Pero... Hostia, que O boa. sea, se non fose por él, creo que non estou onde estou. Ao final, todos os adestradores confían en ti, pero él doume moita liberdade e moita confianza. E que aparte non sei como vestí, pero claro, este foi un ano que viñas un pouco de estar asqueado do fútbol, non? Que vas polo Sigüeiro, baixas no tal. Sigüeiro estiven Vale, contento ben, e bo sí. nivel, pero o salto a terceira di, vamos meterlle Claro, un pouco pero máis de intensidade. Como competir que te algo volves a máis. enganchar aí, non? A roda. Sí, Joder, porque ti, claro, cando estabas no Sigüeiro, entendo que non contabas estar hoxe en día en primeira ref. Nin de coña, non? que va. Claro, é que eso, volves un pouco como cansado do fútbol para xogar cos Sí. amigos, non? Desconectar un pouco, Sí. pasalo ben, volver a collerlle o gustillo. Sí. Sí. Co Arteixo, moi ben. Saliu todo, saliu todo. Yo, que tal? Agullo é o mellor, no vestuario. Tiña que ser liada tras liada. Ademais, ese ano no campo de Arteixo estaba como os dous vestuarios, porque coa COVID mandaron a outro equipo para a base para os vestuarios do Campo Novo. Estaba o vestuario dos maiores e o dos chavales. E claro, dos chavales era hostia. Estábamos ali. O sea, O sea, dentro do propio equipo Estaba separaron. o dos maiores que estaban Agullo, Edu, José, Otero, Evia, Cañi, todos ali, Vela estaba por ali tamén. E despois estábamos Iker, Iván, Óscar, Sito, Fito, todos dos chavales. É que acabas de dicir unha de nomes que Sí, sí, sí. había moi bo equipo. Había Sí, nivel, sí, había sí, nivel, había nivel. E ademais xogábamos, o sea, daban moita libertade, xogaban para xogar. Claro. É que de feito Fito creo que só aguanta media tempada, non? Que Sí, despois ficho Racho Miralbés. Sí. E ti tamén empezas a destacar aí, por fin sí que entendo que terías bastante oferta, non? O ano seguinte, xa cando remata... Cando remata o mismo que este ano, chamoume, o sea, subir de categoría, chamoume o Compos
volver a casa tiña facilidades porque o tema do tren ibas e vías Gratis. Básicamente, co bono era hostia eso. Quitouno. Quitarono. Sí. Que putada. Sí, moito. E nada, chamoume, non tiña representante daquela, fui a negociar con meu pai, isto. Como Adiante. Dios. Volviches ao campus, que era un pouco a túa casa. Sí, ao final o equipo que me propulsou. Sí, e segunda ref cun equipo que, bueno, foi a tempada pasada que era para buscar facer unha cousa importante, ascender. O sea, non sei, é que non sei se ascender, pois como víades desde dentro. Desde fora falabase moito de ascenso e de promoción e Tamén tal. o ano pero- anterior fixeron un moi bo ano e quedaron aí as portas, pero en canto a nomes tiña nomes para ir para arriba. E eras unha aposta, non sei se quen foi o que apostou por ti. Estaba Dani Gesto de segundo adestrador, que xa te coñecía. Entendo que tamén por aí un pouco houve confianza, non? Sí. Sempre ao final ficharon a Jesús Ocaña, que Sí. lateral esquerdo, e dis, teño que mellorar moito para, sobre todo defensivamente, que era o que máis me costaba, para estar ao seu nivel, pero ben. Foi bo ano. Sí. Víctor Pazos era o... Sí, Víctor Pazos foi o que me chamou. E que tal con Permoia, con Gesto? Moi ben. O sea, a relación de xogador adestrador ben, moi ben. É que se falou moito cando botaran a... Bueno, cando os cambiaran, que Sí, o sea, igual non foron a cesión moi... Sí que é certo que faltaba como a figura esta do entrenador que mete caña, sabes? Sí. Que bota bronca. Xa. Porque aínda que a botaba de vez en cando, pois non tiña esa Sí, Xa, como presencia que- de Luisito. Sí. Pasamos agora. Ese sí que tiña presencia. Claro. Claro. E non sei se era o que tiña, porque... Vimos aí, claro, despois... Bueno, antes de nada tamén hai que falar dese... Non empezades mal a tempada tampouco. Non, de feito no. a Navidades vamos sextos ou por ali. Facedes un partidazo Xogando en ben, Copa. aparte. Facedes un partidazo en Copa contra o Alavés, en San Lázaro, 0-1, non? Que... Que o entrevistamos. Sí, ao final. É verdade. Ali al lado da Sí, sala sí. de prensa. Sí, sí. Pero recordo ir a Salamanca ali ao Mántico xogando o posto de playoff contra eles. Sí. E empatar 2-2. E que pasou para que se torcera todo? Un cúmulo de cousas, entendo, unha bola, non? Que... Creo que foi a dinámica que empezamos a volta mal, a das Navidades. A partir de aí non supemos darlle a volta. E cando se destituíron a finais de febreiro a Permui, como o tomou o vestiario? Porque eu entendo que estaba descontentos con el, non? Sí, o sea, moita xente quedou como jodida, porque ao final gustaba Permui dentro do vestuario Sinteste un pouco como que Culpable. responsable. Sí, porque ao final responsable. as cousas non salían, pero estábamos contentos con el. En ese momento pois empeza como a bola de neve, empezan a pasar cousas de que mal resultados, de que hai partidos que mereces gañar e non gañas, que non entra o balón. E nada, xa tres. Luisito, o partido de Avilés. O partido de Avilés, Xa, eso foi clave. Xa. se chegamos a ganar ese partido, creo que ao mellor estábamos 2. Eso era o que decía él, o que decía Luisito. Sí. Como recordas a chegada de Luisito? Como tomou o vestiario de repente? Anuncian a Luisito? Como... A min empezaronme a Moito chegar cambio. anécdotas de Luisito, de xente que o coñecía. Asustaronte un pouco antes de que chegara. Metían medo, as anécdotas que decían. Pero chegou ali e ben, de feito había cando había un cumpleaños traían pinchos. Estaba ali con nós, tomaba cervezas, Sí, sí. Coca-Cola. A él gustaba Coca-Cola no, que é veneno para o corpo. Pero Mira, é que é sabio, tío. Sí, é verdade. Pero estaba ali con nós, metíase no vestuario, charlaba, tal. O sea, sí que... Que pasa? Belén do Foco. É que é verdade, a Coca-Cola é malísimo. Dicía él. Cuidado con a Coca-Cola, Luisito, que a báscula, non levou a báscula. O sea, amenazou coa báscula, pero non a Amenazaba, levaba. sabes. Non a levaba. A Marquitos, fijo, que lle decía. Sí, a Marquitos quemaba bastante. Claro. Pero a Marquitos xa sudaba. Ya. E ti puxoche algún mote, porque creo que é moito de motes, de apodar a xente, así. A min chamame Niño. Niño. Niño, tú, niño, ven aquí. Sí. Pois, caínlle ben Xogabas. xoguei con el. Vacilábame con que era o meu pai. Podría ser teu pai. De No, feito, ten un- o resto do vestuario. Ah. Dicía que era o meu pai. O seu chichi, pero... Sí, como que eras o favorito. Ostras, porque... Pero ben.
houve moito cambio a nivel táctico, a nivel idea de xogo, a nivel notaches moito tamén iso, cal era Sí, que o vos sea, transmitía? era fútbol moito máis directo. Moito máis directo. O sea, non era casi combinar, o sea, con Permuy intentamos sair co balón, tal, non sei que. Ao final víamos que non, tocaba xogar con Manu. Cambiar eso en mitad da tempada. É que eu que, sabes, eu non sei, home, que a xente que está aí, pois igual se verá máis que a min, pero o de cambiar, pareceme un pouco dar marcha, ir para diante e para atrás, non? O sea, de cambiar de Permuy a Lusito, despois outra vez a Secho. O tema de cambiar dous veces sí que desde fora e pensando frío creo que non foi a mellor decisión. Tes que traer unha persoa e apostar por ela ata o que queda a temporada porque non quedaba moito tampouco. As hecho deronlle 5 partidos. Sí. E a Luisito outros 5. Claro, Repartíronse un E pouco. aparte con, o sea, con formas de ver o fútbol moi distintas, Claro, non? Moi diferentes. costa adaptalo. Costa Claro, adaptalo. Sí claro. que é certo, o sea, non sei que pasaría se houvese entrado a Secho ou dándolle máis continuidade a Luisito. Non sei que pasaría. Dende dentro que tiñades a confianza para sacalo adiante, creíades... O sea, estábamos comprometidos e esforzábamos para elo, pero os resultados non viñan. E a nivel vestiario, falábamos antes Sí, fora de cámaras, moi era moi bo ambiente. Sí, sigues levándoche ben con todos. Claro. De feito, a Samu, ese ano empezamos a xogar ao LOL. O LOL, O LOL, no soname esta vestuario. historia. Sí. Soname esta historia que contou Samu aquí, Pode Samu, ser. Casas, Carlos Pérez, Foi cousa de Rabanillo, pode ser. entre Rabanillo e Xoel. Eu tamén, eu non xogaba tanto, pero sí que decía que me gustaba. Empezamos a xogar con Samu enganchouse. Samu enganchouse ao LOL. É que non lle pega para nada, tío. No, a verdade é que non moito. Samu e Fercano engancháronse. Sí, Samu sigue xogando, Sí, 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 sí. sí. De feito, Cando veu no Sí, sí, no Guilty Pleasure, no Furancho Furiño, dixo. este ano en novembro xoguei un par de días con eles, con Fercano e con Samu ao LOL. O azul de Fercano. É que non tiñades mal equipo, tío. No, No, era un equipazo, ti sabes non era un que equipazo. jungla, O que me pedían. Porque ao final eu tiña as nocións básicas e tiña que completar o equipo. Claro. Claro. Non teño ni puta idea de que faran, pero seguro. Hai 5 roles no LOL. Oye, O top, o dous que van a baixo. quen era o son- topo do vestiario? O top era Quique e Samu. Quique Vidal. Quique e Samu. Era topo do vestiario. O top. E despois hai o jungla, que é o que máis ten que saber. Estou O flipando. mellor que será Xoel. Tras. Xoel e Rabanillo, ese xoga moi ben. Mid, que xogábamos eu o Fer, depende do día. Para min estás falando chinés agora mesmo. Eu xoguei un par de veces, E pero non sei de que despois está falando. xogaba Casas e Carlos Pérez na bot, no abaixo. Moi ben. eu Maravilla. nunca xoguei, pero teño amigos que chegaron a estar moi viciados. É peligroso. É moi peligroso. Teño un amigo que tuvo que desinstalar, porque senón non... Que heavy, tío. Sí, sí, sí. Sí. Tivemos esa fiebre. É como foi, bueno, eso. A nivel persoal moi ben. Claro, a nivel persoal moi ben, pero como é tamén vivir un descenso. Aparte no Jodido. joder, con o teu Ao final é teu o equipo. club da miña cidade. Claro. Casa, sí. Sí, dis, es que non merece estar onde está. No. Creo que é unha pena que este onde este. Claro, sempre que me preguntan, pois síntome en parte un pouco culpable por o feito de descender. Sí que é certo que dentro do que é personal fixen Foi bastante, pero Fuches o máximo goleador do equipo. Xa. pero se o lateral esquerdo é o máximo goleador é un pouco. Sí. Sí. Ti non lle metías moito centro a Manu Barreiro, a ver se enchufabas. Sí, Manu... o sea, sempre que podía intentaba. En Guijuelo foi unha pena porque íbamos 1-1 e puxen o centro, fallou, pero Manu era boísimo. O sea, Veíase de onde viña, Sí. de un balón de 80 metros. Así, dormía no peito. Sí. E a xogar. Cuidado. Sí, sí. Pero moi bo, o sea, unha pena, o sea, sempre que me preguntan, jódeme bastante polo feito de ao final estaba eu ali e non poden facer máis, sabes? Xa. Foi o teu ano... Bueno, non sei, un dos teus peores anos como futbolista seguramente, non? É que curioso. A nivel individual, no, Claro, foi, é que foi como- Foi o bo. mellor. Foi o Claro. mellor. Sí, porque ao final ibas subindo de categoría e dis Vexo. síntome ben para a categoría, pero claro, a nivel colectivo foi o peor. Claro. E temos varias preguntas de, por exemplo, Mosque J ou Nieves 13 que dice que che gustaría volver a xogar algún día no Compos. Era un pouco, iba todo o tema todo por aí. O sea, non sei que va a pensar. Obviamente ahora creo que quero seguir probando a ver onde podo chegar. Claro.
pero non descarto nun futuro, non podes descartar nada, non sabes como vai ir a vida. Se me teño que retirar aquí, pois retírome aquí, o sea, non teño ningún problema. Pero A Bertamiráns non volve. Ou No, a no Bastavales Bastavales. ali a xogar a ese. non sei. O campo Bastavales, sabes? No, o de terra, dis. O que está no Autovía ali, ese Para romper a espectacular. rodilla. O de terra sigue existindo. Sí. Xoguei eu en infantís, creo. Fan ali Ali polo 35. as churrascadas, fan as ali. No. Antes da guerra, as churrascadas fan. Sí, Para o fútbol ali. xa non debe estar moito. Joder. Pero, E bueno, sí, non sei que vai pasar. De aquí a 10 anos pode pasar moito. Bueno, 10 ou 33 33 ainda eres novo para xogar ao fútbol. Ahora sí, pero depende como me trato o hai fútbol. que cuidarse. Sí, Ah. sí. E o que dis, o que sí que sabemos que pasou foi que o pasado verán tes unha chea de ofertas porque fixeches un gran ano e decides firmar polo Mérida, pero non sei se nos podes contar un pouco como viviches ti o verán, ter de ofertas xa de primeira rev, de equipos galegos tamén. Ese ano empezo co representante, estou agora con Jacobo Trigo. Ajá. Ai, sí. Claro, é o primeiro ano que tiña representante. Entonces, faino todo el. Sí. Que tranquilo, claro. Chegamos a 1 de julio e digo eu, que pasa? Estou Claro. nervioso, non teño nada. Tiña ofertas de segunda ref, de equipos top, Potentes. pero Por toda España. Sí, de fora de Galicia. Dis, é o último ano de sub-23. Oportunidade de non ocupar ficha e darlle a oportunidade á primeira red. Pois dábamos esa baza, non sei. De Galicia chegou unha realmente porque ao 3 de xullo non tiña nada. E creo que fixeches ben en rexeitala, a posteriori. A posteriori, sí. Visto. E sobre todo polo... Igual cambiar a temporada. Bueno. Igual sí, igual non. Non Iba creo. a estar fastidiado. Iba a ser complicado. Sí, Polo ser que complicado. certos futbolistas están vivindo, Sí que é certo que cando estou aí coas dúas ofertas empezo a preguntar polo tema porque xusto ese ano cambiaron de propiedade e tal, e empecé a preguntar pola propiedade para saber como era. Non me recomendaron moito, sinceramente. Claro. O sea, ao final foi un pouco como chegoume a oferta do Mérida. Como que me foi non quero ficharte de primeiras, pero non quero perderte. Entón como que dinlle valor ao feito de que o Mérida interesouse por min directamente sen haber oferta de outro clube. Claro. Xa, e chegas ali, e que club é o Mérida? Grande. Ahora coa propiedade do Brentford o sea, vai para ir para arriba 100%. Propiedade Brentford, acabas de... Sí, o Eu non grupo sabía iso, o grupo tío. inversor que comprou uno é o dueño do Brentford. Ostras, non sabía, chaval. Inverteron No, uso 3 millóns de euros nunha cidade deportiva. Que van a facer ali? O sea que pagan ben, No, o sea, non tanto. O sea, É verdade. non, ese é de familia, ese é de familia. Ese de serio. Ese de familia. Joder, pero bueno, que te atopas? Perdona, que te O corto. sea, a nivel clube moi ben, todo moi ben estruturado. Empezamos ali a comer nun hotel, comidas deles, todo pautado por un nutricionista. O sea, só teño palabras boas do club. O sea, é un escándalo. É moi profesional todo. O campo era un escándalo. O sea, o césped creo que, o sea, pode ser o mellor do primeiro do grupo 1, pero fácil. O Estadio Romano. Sí que é certo que as instalacións están algo bellas porque o campo ten non sei cantos De anos. época romana, será. máis ou menos. A ver, que son instalacións. Iba a facer ese chiste, xuro. Ao final, Pensamos deben ser igual. instalacións de fútbol profesional, non? Sí. En que se de fai anos. Sí que é certo que tivemos unha etapa de porque a cidade deportiva aínda non está construída, pero acabamos antes de Navidades con un campo de erva natural para entrenar. Pero a finales de agosto temos que ir a un campo de allí de cerca, a media hora. Ajá. Pero o campo estaba fatal. Eso sí que esa etapa é como a zona cando empezamos empezamos realmente mal. Sí. Despois de Tenerife, Celta, Zamora, O sea que tamén vaya equipos. Xa. Aí xusto. esos equipos empezamos mal, pero xusto cuadrou con esa etapa. A partir de aí xa remontamos e moi ben. Non confiastes en... Ao final non chegastes a playoff, pero non sei se en algún momento da tempada Sí, que... sí, Eu sí. creo que No. aspirabades un pouco tamén a entrar aí, non? Había moita loita. Ata os partidos de Talavera e Guadalajara na casa, o sea, a sensación dentro do vestuario era que íbamos a estar aí.
neses partidos que a priori debías sacar os 6 puntos, pois sacamos un. Perdemos co Guadalajara e empatamos co Talavera. Sí. E xa poste creo que foi 4 puntos do playoff, dependendo de outros. Ao final, ao depender de outros, metes de presión. Se tens que xogar ti, xogas máis tranquilo. Pero sí que se veía dentro do equipo que se podía ir para arriba. Sí. E que tal foi a adaptación? Costoume bastante. Costouche, non? A primeira vez fora da casa, fora de Galicia. Sí. Primeiro fora da casa, primeiro na categoría. Pero cuadrei fun vivir con Jacobo Martí, o lateral dereito. Moi ben. Sí. O sea, De onde é, Jacobo? de Valencia. Un pepino. De feito... Titular el, Jacobo. Sí. Empezamos dous suplentísimos, de levar as augas. Lesionouse o lateral dereito, o capitán Pipe, e empezou a xogar. E xa quedou. Ao final, creo que se todos tivesen a oportunidade e a continuidade que tivo, creo que ao mellor todos poderíamos, pero ele é boísimo. O sea, ten as condicións para ir para arriba 100%. E onde, que é? Fichado este ano tamén? Sí, do Torrent, que fixo playoff. Do Torrent, ostras. Fixo playoff o Torrent. En segunda ref. Perdeu contra Talavera, que ascendeu na final. De Paraparo, Talavera. Sí, e o ficharon. O ficharon ali, cuadrei que vivín con el, moi ben. É o que dis, ti non tiveches moitos minutos, estaba no teu posto Vergés, que é futbolista moi contrastado xa na... Boísimo. E claro, non sei como ti a nivel mental vives o de non ter minutos porque tes durante a tempada só xogas 4 partidos titular e xogas 500 minutos. Este ano, pois... Sí, non sei. o sea, ao final entrei en moitos partidos, pero entrei moi pouco tempo e casi todo será como cando hai que defender ou estás con un menos e tes que manter o resultado, entón sí que é certo que era como o como defensivo. Ao final Eudal é un pepino, o sea, sí, é moi bo, sí que é certo, como persoa é un 10. O sea, en ningún momento tivemos mal rollo nin nada. Moi ben, dábame consellos, preguntáballe, pero ao final sí que é certo que a nivel mental é o que máis me costaba sempre. Este ano creo que tomei a decisión correcta en ir porque aprendín a gestionar moi ben eso. Sí que é certo que ata os últimos 2 partidos que xa non pelábamos por nada, e dis, vale, pois xa me toca, non? Non tiveches tampouco oportunidade. Que raro. Xa. Pero ainda así, a experiencia positiva. O sea, creo que Saes reforzado. decisión correcta 100% en ir ali estar o ano, aprendi moitísimo. E notome moito mellor futbolista que o ano pasado. A categoría notáchela, non? Eso está claro. Moitísimo. É un cambio moi gordo xa. O sea, chegabas ali as primeiras semanas vías o balón. Claro. Ata que te adaptas ao ritmo, non? Sí, o sea, nas primeiras 7-8 xornadas de liga non tiña nivel para xogar nin de lexos, pero a partir de aí xa empecé a coller o ritmo ben de competición, aínda que non tiña minutos, pero sí que é certo que en canto colles o ritmo víaste ben para xogar. De feito, creo que en novembro xogo o primeiro partido titular contra o Avilés, todo o mundo, moi bo partido. E ora, a idea será quedar aí, non? Buscar outro equipo de primeira ref, si pode ser. Gustaríame. Ou priorizas xogar. Creo que o importante é xogar ahora mesmo, pero se pode ser primeira ref, se non a ver o que sabe, non teño nin idea. Porque ti que agardas no futuro futbolístico? Cal é a túa intención a día de hoxe? Entendo que xa tes outras miras, non como cando estabas no Sigüeiro. Falo cada ano cos meus pais, e cando firmei co Compos, o que quería, que ademais firmei co representante, o que quería xa era ver ata onde podo chegar. Se podo chegar a segunda, se o meu teito é primeira ref, pois primeira ref, pero chegar, intentar, a ver o que vivir queda. Polo menos intentar a morte e ver ata onde chegas, non? Efectivamente. Chegar ao máximo e polo menos quedarme non quedarme coa espina de decir non o intentei. Non intentei e poden chegar, pero intentalo a ver se chego, e se chego de locos, e se non, pois quedarei satisfeito polo menos.
Bueno, a carreira está sacando por si acaso, non? Sí. Todos Non confía bien, foi como... No, pero Hai que sempre hai que ter un plan B, non? Sí, no, sí. Creo Todo que, sobre todo, non sei, para as novas xeracións hai que estudiar, pero creo que o fútbol hai moi pouca xente que poda vivir toda a vida do fútbol e ter un seguro, sobre todo cando acabes, porque acabas con 33, 35, Xa. 40, pero non todo o mundo pode vivir deso. No, e aínda que chegues, o mellor, aínda que estes 2 anos na élite, tampouco che dá para vivir os outros 50 que che quedan de vida. Entonces, Tens que ter algo, unha red de seguridade, a informática gústame. Sí. Vemos que iso telo claro e seguro que che inculcaron moito na casa. Sí, a condición de seguir xogando fútbol sempre foi cos estudios. Agora fago a distancia, é moi contento. Estáse dando algo curioso na actualidade, é que esta fin de semana en San Lázaro xogarán o Compostela e o Arteixo, o Atlético e o Arteixo, que son 2 equipos polos que pasaches. Sí. Os teus 2 últimos equipos, de feito, e xogan un pouco por esa final xa a nivel nacional polo ascenso a segunda ref. Gañou o Atlético Arteixo, que ti estiveches ali, 2-1. Non sei se crees que vai haber remontada. Quen crees que pasará? Manu, móllate, tens que mollarte. A ver, é que o partido de Liga en San Lázaro ganou o Arteixo 0-2, pero despois ves a eliminatoria contra o Villalbés e mételle 6. Sí, pero o Arteixo o Compos ainda non lle gañou en toda a tempada. Por 3 eso. partidos. O sea, todo o mundo que está vendo os resultados di mola que o equipo pequeno gane, tal, non sei que. Non sei quen gañará. O sea, Tírate un triple. Tira un Un triple. resultado. Eu vou dicir que van a prórroga. Van a prórroga. Prórroga? Eu creo que sí. Pero 1-0 ou hai máis? No, Aí se me non mollo hai. eu, se me mollo, tes que mollar ti. Veña, 1-0, sí. 1-0. 1-0, así partido medio rácano, sufrindo Arteixo, que conste. Sufrindo Arteixo? Eu creo que o Compos ten que sair o evidentemente vai sair a gañar e eu creo Pero- que vai pasar o Compos. Sí. Sí, Eu creo que vai sufrir, pero que vai pasar o Compos, non sei, 2-0 ou algo así. É que 3-1, creo, no algo partido de ida creo que o Compos tamén tería que haber ido a por todo. Non baixar o Sí. pé, non? Sí. Como que foi un pouco como ver. cortado, sabes? Sí, como que se veu xa un pouco, pode ser. Con medo Sí. a liala. Al final Sí, pode Foi ser. o que pasou. teñen esa presión Pode ser. de ter que subir. Total. E o Arteixo xoga, Esa é a vantaxe tamén que ten o claro, Arteixo. sen É que presión. eso, claro. E xogando na casa, crees que pode ser hasta un arma de doble filo xogar en San Lázaro? Co tema da afición, ves que non vai a cousa ben, pode ser... Eu creo que non. pode haber pitada. Pode haber pitada. Eu creo que sí. Ao final No, pitada non pode haber durante o partido. Eu creo que eso non se debería facer. nunca se debe facer, pero Xa. Xa o ano pasado había certa tensión o cando as cousas non rum, iban. sí, había Pitáramos rum, rum. algo. Ti sentides Sentías eso, pitos. non? Como futbolista. O sea, no momento se estás centrado no partido non o notas, pero ao acabar sí que Reflexionas e dis, buah, escoito isto. Xa. de feito o ano pasado cos ultras sí que hubo momentos de tensión. Claro. Sí, recordo. Día do Fabril. Ya Fabril, además, fago unha cagada eu. Sí, non recordo. Eu sei que No foi primeiro un gol- baño tremendo. No primeiro gol íbamos 0-0, partido tal, bótame xusto e caille ao diante a Guerreiro. A Guerrero, sí. A chaval. Guerreiro, Outro pepino, Ese como Miki Villar, Sí, sí. Zapalea. Para dentro, a guardar. Manu Ferreiro do medio campo e... É verdad. Despois o terceiro gol foi Sí. animalada. Pero sí. Eso en Mérida tamén falábamos antes que o notabas, que había unha diferencia, que cando as cousas tampouco iban tan ben en Mérida que pola rúa, que ao mellor que te recoñecían e che decían, ánimo, tal. Sí, sí, e- sí, e o sea- sorpréndeme esa diferencia, non? Tamén... Creo que tamén a cidade está moi ilusionada co proxecto e o tema de o ano pasado fixeron playoff e estaban moi contentos co equipo. Ao final, cando xa no partido co Lugo hubo pitada durante o partido, empezaron a cantar olé porque intentábamos, o sea, ao final o Lugo estaba defendendo na súa área e é moi complicado facer gol. Sí. Claro, das pases para intentar encontrar o oco. Eso notouse na categoría, non? Cantándoles. Ese cambio de... Xa. A nivel táctico estarán máis preparados Meterse todavía. atrás é casi imposible meter gol. Tens que encontrar unha contra ou algo. E notas que se traballa máis, se traballades máis esas cousas, nos entrenos e tal, imagino que sí, moito máis, non? Non sei que fan outros equipos, pero os entrenos este ano, o sea, larguísimos, moitísima intensidade, o sea,
entrenando ou de facer 10 km entrenando, cosas así. O sea, animaladas. Joder, que cargaos, tiña sin xogar. Sin Tiñes que xogar estar estaba cargadísimo. eso. Claro. Claro, chegabas os lunes e os martes, Recuperación, eu iba de fisios. locos. Eu iba de locos, non tiña carga durante o fin de semana e claro. a principio de semana iba ben. Claro. Pero cando chegas a final de semana estabas Fua, que curioso. moi cansado. E esta tempada que estiveches en primeira ref, biches moito fútbol de primeira ref, evidentemente. Non sei que futbolistas, temos aquí 4 futbolistas que dixeches, isto é espectacular. O sea, 4 que che sorprendesen de verdad, seguro que algún recordas. Ou algún en concreto que digas, Nacho Gil, do Tenerife. sí? Noel non o recordaba tan bo. Anuel López. Sí, non o recordaba tan bo. Joder, e foi suplente no Tenerife. Sí, Sí. pero ao final final. da temporada Sí, sí. lesionouse Nacho Gil e xogou el En banda. todo, o sea, casi sempre xogaban por esa banda. O sea, é moi bo. Sí, O do Zamora, joder. o Dedo Zamora. No, joder. De que xoga? Quique... Ah, sí. Sí. Non me sale o apellido. Sí, sí, Non sei, sí. non sei, claro. Que dianteiro, non? O 7, joder. Kiko que no, que estiveron no Depor, no. Non. Ai, vai. Es que non me sale o apellido, Sí, pero sí, pero sí. é boísimo, Pero é un mítico, Sí, non? é É mítico da categoría, veterano, é veterano. veterano da categoría, boísimo, xogou no Extremadura en Sí. segunda. Quique Márquez. Quique Márquez. Correcto. Boísimo. Boísimo. Quique Márquez. Boísimo. Sí. O sea, iban dando é boísimo. E despois de Un máis, un que digas, do Celta B que? Do Celta Fortuna, perdón. Algún que che molase. Sempre me gustou moito dela. Dela cando xogaba contra el sempre me parecía boísimo. En ese juvenil estaba de Sí. dela, de feito. Sí, sí. Me gustaba moito, pero Angelito, todos fan de Tamén. Angelito, Creo que vai marchar, Angelito. Sí? Non foi convocado. Creo Sí. que quere renovar e non o queren renovar por moito tal e Creo que que hai máis cousas, non sei eu, Pero Angelito moi bo, de feito cando ven a Mérida fai un partidazo. Sí. Partidazo. Sí, señor. Pois pasamos a preguntas de audiencia. Pasamos a preguntas da audiencia. Pregúntanos Pablo Míguez. Que cabrón. Cal é o criterio dos dumps de TikTok para que sean coherentes ca peli? Eu non entendo. Non entendo Isto nada. é unha broma de nicho, vosa. Dixenlle, é meu amigo. Sí, sí, seguro. Dixenlle, a ver que pos a pregunta, porque sabía que iba a ser algo... Nada, que me vacila, porque de vez en cando subo un TikTok de fotos. Sí. Fotodump, Fotodump, non? Fotodump. Sí, a min ensinaronmo hai tempo tamén o que era un fotodump. E todos cada vez que subo, dime, vaya peli. Película. E de fútbol casi non subo cousas. O sea, as miñas redes son máis miña vida que o fútbol. Sí. Pero cada vez que subo algo... Se hai unha mínima foto de fútbol, película. Futbolista. Que vacilada histórica. Pero Pablo ten que entender, joder, que estás en primeira red, tens que presumir algo de futbolista. Sí, joder. E hai unha segunda parte da pregunta que é que nos digas o top 5 de perfumes da túa colección. Ollo, realmente tes máis de 5 perfumes. Teño 6. 6? Bueno, entra casi todos no top 5. A cal quitas do top? A de DJ Mario. A de Bob Ah, no, Esponja. esa de Bob Esponja. No, Sabe pero... Dios, principios do ano pasado veume en TikTok de ver todo o tempo perfumes. Fuá. Perfumes. Nada, fun comprando. Vicio. Sí. Ademais, O sea que cheiras ben cando xogas. non, cando xogo non. Non botas antes de xogar? Pa que vou botar? Hai futbolistas... Hai xente que o fai, eu nunca Sellerino. entendín, pero... Parece unha Sellerino... tontería. A min, ademais eu sudo bastante, o sea, de normal. Así que prefiro chirar como un jabalí. Acojonar ao defensa. No vestuario sí que teño logo, Claro. pero diría, teño unha de John Paul Gaultier, bien. Unha Valentino. Pero para que contexto, dirías? Él sabe do que falo. Él tamén ten. Recordas a palabra... Ti tamén tes, É que sodes parecidos nunha cousa e é a palabra que empregaches ao principio cando falabas do descapotable. Mira que rojo se pone. O pitido, non? Poño un pitido. O pitido. No, que me dá pereza poñer o pitido. Sí. Ese rollito, ese Unha de rollito. Valentino. Teño un Aquadillo. Pero ti que tanto tes perfumes, Mou, tamén. Eu estou escoitando, tío. Vale. Sabe do que falo. Algo Sabe do que falo. algo sabe. Despois teño unha pa verán que é Summer Hammer. Pa verán. Sí, joder, non, porque depende do que este Sí, sí, a sí. colonia é máis agradable ou menos.
Despois teño unha que se chama Victor and Rolf Extreme. Joder, extreme, Stream. Eso é para momentos... Momentos extremos. Sí, sí. Para salir por Ibiza de liada. Non, aínda non fun a Ibiza, non. Caralho, Porque sendo futbolista. ademais o ano nin a Mallorca nin nada. Ademais o ano do Moi bonito, de segundo bachiller cuadrou co Covid Bum. e non fixen nada. Joder. No, pero sí. Pero a clave é ter, además das boas, ter a de DJ Mario, a de DJ Juan, por aí. A de Bob Esponja. Eu teño a de DJ Mario. Pégache Juan bastante e tiro de Mar DJ. Márquez. Uy, no, que De Mar Márquez é un? De mal. En serio? Eu non sabía nin que había. Esa non a vira. Ese vai ir rápido. Pero logo sí que teño algunha tal. Alguna máis. Pa ir de festa ou a unha... Unha de Square, tal. Eu flipo. Eu uso a mesma todo. Eu teño unha desde fai 10 Unha anos, creo. de Isan Logan, me parece. Sí. Un Adolfo Domínguez, me parece. Bien. É curioso, de verdade vos lo digo que eu só utilizo unha, pero literalmente todos os días eu non podo salir de casa sin botarme colonia. Sí, sí, sí. Non sei eu votar. Eu non voto nunca. Teño Eu que voto votar. así algunha vez. Teño que votar todos os días. Sí, Pero é eu raro. si non, é como si non sei, faltame algo. É que che falta algo. Sí, bueno, correcto, sí. Pode ser. Temos outra pregunta, esta de Óscar Varela 7, outro ex compañeiro. Nada, isto é... Óscar Varela 7. Que che gusta máis, adestrar ou ver anime? Ver Isto é anime. porque dixo, friki que nin Dios, dixo. Ver anime. Cuidado que dimos Con calandas? cun oso de Ahora. Aí balleros. Ahora estou vendo a vez Hunter x Hunter. Vou polo capítulo casi 700 de One Piece. Ostra, mérito, Apróbalo, Eros. Pero Ir por los 700 de One Piece tragar tu capítulo de... teño o My Anime List ensino todas logo. Pero Ostras. cantos capítulos ten One Piece? 1200 e algo sigue en emisión. Mima! Que burrada, É tío. moitísimo, sí, sí. Eu non vexo anime. E non quedan sí sin que vexo. ideas os de One Piece. Non sei. Pero tamén, o sea, Joder. casi que prefiro ler Sí. o que ver. Que ver. Sí, sí, sí. O manga gustame moito. Eso como é? Lese do revés, non? Sí, empezas de dereita a esquerda, pero de arriba a dereita hacia abaixo. Sí. Oh, que locura, chaval. Sí, sí. Eso Cando- sabía, é verdade. Eu que teño algún manga pues, de Pokémon e tal, cando empezas a lelo como Algún. 200. Sí, sí, eso de algún manga, sí. Tira 3, tira 3. Sí, sí, sí. 3 ou 4. 3, sí, sí. Pero cando empezas a lelo despois de ler libros normales, pasou unha temporada Sí. e empezas a lelo, Acostúmbraste. é jodidísimo. Sí, é jodido. Pérdeste. Xa, ten que ser, aparte, claro, a situación natural é pasar para este lado, non? Sí, Entonces, claro. estás que ir ao revés. Lerías de aquí hacia aquí. Claro, claro. Que locura. Bueno, pois dito isto, eu creo que é o momento de dar entrada a Eros López e pasar ao Furancho Furiño, que gustache Furancho. Vas flipar con Eros. Furancho Furiño. Imos. Hola, Eros. Que tal? Canto tempo, Sí, que tal en Bad Bunny, co Coello Mar? Ah, moi ben, Botámoste moito de menos. Moi ben. Estuveches moi apretado. Que había. No, Fue- estive en grada. Estiveche que na casita, foi a safada. bailando Pero ali. en Lisboa. En Lisboa. En Lisboa non había tanta xente. Xa. Estadio da Luz. Había, estaba... Meu colega Pablo Míguez foi e Sí. dixo que na pista así Claro. estar. Sí. É que o Estadio Que da día Luz. o primeiro ou o segundo? O segundo. Ah, eu fui o Gustouche primeiro. o Estadio da Luz. Moi bonito. Sabes que o noso invitado da semana pasada gustaballe tamén moito o Estadio da Luz. Precioso. A mí José encantou. Fontana, é verdade, Sí, sí, sí. Además, Xa tamén dixo, pasei ao lado do Dragao, que nunca pasara polo lado. Moi chulo o Dragao, Pero da Luz, buah, outro rollo, Sí. Outro Non outro estiven en da rollo. Luz. E logo estive no Olympic, que para mí eso xa é. Cala é ese? O pabellón de Badalona. Ah. Eso xa é. Unha camiseta. Comprei Ah, esta, non? Comprei esta. Leva o 22 de Manu Rivas nas costas. Levo 21 de Scheldrup. ¿Cómo- De cómo Pablo se- Andas. Do Pablo antes. Como se pronuncia? Eu pronuncio Scheldrup. Schelderloop. Eu creo que nunca comprei unha camiseta dun futbolista que non soubese o... Ah, no, son os meus favoritos sempre. Os que non sabes pronunciar sempre. E logo en Badalona de Ricky Rubio, por supuesto. Gran amigo de Santi Moar. Gran amigo meu, pensei que iba a decir. A ver, Ojalá. que traes para a mano? Pois, como sempre, bueno, traigo un xoguiño aí do que puiden pescudar, que me pareceu por aí, pero sobre todo, como sempre, o test furiño para comezar, e comezamos con un hobby de Manu Rivas. En anime.
Cal é o mellor momento que viviches nun campo de fútbol? Eu creo que o debut de primeira ref. Ademais, casi meto gol. En segunda vez, dis, como... No, en primeira Co ref. Mérida. Primeira ref. Ah, claro, vale. E o peor? O descenso ao Compos. Un ídolo da túa infancia. Xavi Alonso. Pensei que ibas a decir a Sánchez. Empecé co 14 a xogar ao fútbol. Ostras. No bastaba, salí de pequeno. Joder. Por Xavi Alonso, que curioso, me parece. Sí. Cal é o teu guilty pleasure? Traduce? Ou Por sabes? poñer un exemplo, algo que a xente ao mellor non lle pega nada que che guste, rollo, que sei, se dis ahora mismo a calceta. Non vale anime. Non vale anime. Sí que che pega o anime. Sí, me pega? No. No. Pero xa o Non dixeche moito, moito. pero ahora que xa dixetes. Os Legos. Sí, de verdade. Estou moi viciado. Eu tamén, últimamente. pillei o Golco Milenario fai pouco. Eu teño. Sí. Teño na Tes, casa. ostra, eu teño unha nave pequena, pero De Star Wars, quero- a nave espacial. Temos no salón. Meu irmán, o pequeno máis eu, temos no salón como 9 ou 10 naves de Lego. Joder, Eu quería mola pillar moito. o mola. casco de Darth Vader. Sí, pero valen unha pasta todo. Sí, Sí, son porque de caros. feito mirar o do Mundial, mirar a Copa do Mundo 180 pavos. O sea, Nas chaves da casa teño un Stormtrooper de Lego. ostra, que guapo. Mola. Podedes facer un podcast de Lego, se queréis. De Lego de Star Wars. Sí, Claro. Sí, porque os que teño son de Star A Wars. mí son os que máis me molan tamén. Teño dous montados, un que teño que montar que ahora estes días metereille, pero quería a Copa do Mundo, tío. Pero cara. Son Non caros. do o soldo de non vale furar. Non dá. Cal é a túa comida favorita? O ramen. Moi a favor, Está moi infravalorado. Todo o mundo moi a favor. E de salir daqui sendo Os amigos. videos ese están, non sei que. Pero ten de todo, ten carne, fideos e No, sopa. sí. O E ramen verdura. está. Sí, é unha Está comida ben. moi O sea, completa, a verdad. A mí encanta. Para sacar dun apuro O está. sea, prefiro ramen ou sushi. O sea, creo que está sobrevalorado un pouco. O sushi? Sí. Eu tamén. O sea, Pa min- gústame moito. a min gústame, pero está pero- Para sobrevalorado. min en Eu non orden, sinto. ramen, wok, sushi. Vale. Ese orden. No, pero De comidas asiáticas, Claro, comidas claro. asiáticas. Se podes elegir as albóndigas da tua abuela. Por Joder, suposto. claro. Pero algo raro. Mellor co Claro. ramen. Cal é a maior ensinanza que che deron? En que sentido? Na vida. Vital. Vital. Sí, a mí mola medio vital. É como máis Que profundo. o de disfruta do momento, do que estás facendo agora, do camiño. Despois xa... Carpe diem de toda a vida, eh. Sí. Sí. Momento... Como é este? Ese era Memento Mori. Memento mori. Histórico. Histórico como Mérida. Sí. Cal foi a viaxe de equipo máis divertida que tiveches e por que foi tan anecdótica? E hasta a Youth League foron chulas porque foron leixos, pero non foron graciosas. Algo gracioso. Ou algunha que tivera así unha anécdota? Algunhas anécdotas tes que ter, eh. É que eu creo que as de algunha do Arteixo que fomos en bus e pillamos cervezas na volta e claro, agullou estes con cervexa Sí. non sei que pasou, pero seguro que foi a mellor. Agulló. 100%. Agulló. Cando metes na ecuación agulló, xa está. Cal foi a maior celebración que che deu o fútbol? Eu creo que é que non sei. Como aficionado ou como xogador? Vas a decir este fin de semana pasado? Ou Non, hai dos? non. No, como xogador, así, Como algunha xogador, festiña chula. despois do 4-0 do Pogon en Riazor, que despois fun Vale. cos meus amigos de festa ali por Coruña. Que peligro, eh. Buah, moi ben. Despois, claro, despois de gañar Claro. 4-0 no 90 e pico, Non saliron todos os do equipo? Ou solo... non sei se saliron, non, pero eu fun con meus amigos. A que 3 compañeiros levarías a gastos pagos a Punta Cana? A Jacobo Martí, Boa convivencia con Jacobo. sí. Eu creo que a Óscar Varela e a Anxo Fernández do Sigüeiro. Está ben. Que foi o máis extraño que viviches nun campo de fútbol?
O de meter de penalti e que lle puxese un gol a outro. Porque se me deis É curioso, é curioso. Sí, Se me des- eso é rarísimo, eso é surrealista. O sea, que eso é, estás vendo ao tío que tira o penalti. Claro. Como te podes confundir? Ni idea. Eu é a primeira vez que oigo un así, Xuro, Joder, sería pero un erro de- foi de meter o gol e íamos perdendo, creo. Ir correndo polo balón e veu outro compañero comigo. Apunto yo outro. Botolle amarilla por casi pegar ao porteiro. Un clásico, Debeu pensar que metera el o gol. Claro. Ostras, entonces apuntou yo María. Equivoco. Bueno, Traspapelouse. sí. O adestrador que máis te marcou, Juan Ribeiro. Juan Ribeiro, sí señor. que obxecto de fútbol gardas con máis valor? Eu creo que as camisetas. Por certo, non comenzaches antes. Con esta, debutaches. Sí. Estás nos dando a camiseta do teu debut? Sí, pero Tes outra, non? Teño outra Unha réplica. Non, teño deste color temos a da Copa del Rei e o debut. Como debutei con todas as camisetas, pois Claro. a Copa del Rei foi a única asistencia que dinlla a Álvaro que se foi ao Castellón. Ah, amigo. Joder, prefiro esa. Sí, señor. Así algunha camiseta que... Cambiei con Noel este ano. Ostras. Creo que era ademais o 100 aniversario de Tenerife, ten aquí atrás o Sí. 100 aniversario. E as do Depor, as do Depor da Youth League. Que guai. E por último, daqui a 15, 20 anos, como queres que te lembre o fútbol galego? Eu creo que como unha boa persoa. O sea, non xogador ou peor ou mellor, depende da opinión da xente, pero como unha boa persona e bo compañeiro. Un bo lateral. Tamén. Bueno, estive bichando Instagram un pouco. Bicheando, Sí, e vin un gran gusto musical. Gran gusto musical. Estiveches facendo, como se chama? Gran Scroll. gusto musical para depende pa xente, hai moita xente que non te gusta. Pa min moi ben. Scrollaches a Pa min de Valentino, Marc, moi ben. Moi ben. E como vin así, dixen, vamos xogar a tocadiscos, que é sinxelo. E vouche dicir unha serie de xogadores cos que compartiche vestiario e tes que dicir unha canción que lle pega a personalidade de cada un. Veña. É difícil, pero bueno. É máis complicado que parece. Sí. O que che É saia, reflexiva, sí. Comezamos con Cacharrón. Cacha. Aí, puña, este ano estaba poñendo todo o tempo unha pero non me acordo o nombre. ¿Cómo era? ¿Cómo suena? Pódela cantar. Dime si conmigo quieres ser... No. Era como unha cumbia rara. Non sei. Facíame moita gracia. Sabe Dios. Bueno, Pero non me acordo o nome. metemos ya Cacharrón unha cumbia argentina, así de... Si, era rara, pero... Que apoñan comentarios, Cacharrón. Sí, Si ves... Pregúntelle logo e anoto nos comentarios. Javi Domínguez. Javi Domínguez, Loquita de JC Reyes. Tiñalo claro. Sí, Porque metíame caña cada vez que poñía música no vestuario. Roque lle pega algunha de Nicky Jam. Sí. Ostras. Sí. Nicky, ya. Sí. Perdón. Que así. Calquera desas. Veña. Hugo Matos. Hugo Matos. É que é tan espontáneo que pode ser, o sea, podes dicir unha de dixo nunha entrevista que era como rollo o Bobby Charlton de Hendrik. Que foi Sí, como que lle molaba Un Elvis música Presley, clásica. sí, o sea, unha antiga destas que ti non escoitas esa nin Sí. Non sei por que a mí pega mi Guns N' Roses. Sí, pode Sí. ser. Por la cara, Pode ser. Parece Axl Rose un pouco. Sí. Sí, por eso. Imagino así como con unha cinta aí de... sí. Despois do budismo que soltou aquí xa. Un tipo, non sabes por onde che podes sair. No, por eso. No campo igual. Sí. Non sabes que vai facer. Santi de Prado. Santi de Prado, algunha de Quevedo. Sí. Sí, algunha de Do Quevedo. último disco. No, das primeiras. Do álbum de Buenas noches. Sí, un Cassandra Sí. ou algo así, sí. Pégalle. Agulló. A última que están poñendo para celebrar os partidos. Claro. Sí. Se mira... ¿Cómo Sí. es? Se parece más a sí. ti. Sí, esa. Non damos para facer unha orquesta, No, No, por eso facemos un por si acaso non Sí. canto. No. Adri Otero. Adri Otero. Buah.
Realmente non sei. Nunca... Eu creo que algunha típica... Non sei. Mi carro. No, joder. Me gusta el vino. Me gustan las mujeres. Mujeres. Soy un truán, soy un señor. De Julio Iglesias. Non. O sea, a de gol, acordadevos de Sí. miro para el cielo, me mira la gente. para ella. Da Eurocopa, non? Algo así. Sí, sí, sí. Cali el Dandy reconvertido en Dani Cabo. Vaya golazo outro día, Wow, buen charro, Sí. Eu rajei da defensa do Compos, pero realmente non debería, porque é un golazo. É un golazo. Non lle intiman, pero desde- porque non pensas que lle vai pegar Na ese. repetición parece que Que Cobo Cobo pode facer máis. Non Pero a ves en salir. directo non, Non a en ves directo salir. parece máis golazo. Sí, a mí non me parece Pero tan fácil. pilla Decir, pilla no, mal Yo efecto raro, efecto, tal. efecto raro. É golazo. É un golazo. Eu creo que sí. Tamén. Alberto Fraga. Ese non escoita música. xa non sabes ni onde está. Falou moi ben de ti, Sí? Sí, dixo que tiñas condicións, pero que non te flipes. Condicións de segunda división. Que non me flipe, non? Sí. Dixo que, sí. Pois non sei. Algúnha toleada, Alberto. Pégalle a algunha de Omega. De Que orquesta. Estrellita de madrugada o algo así. sí. Teño dúbidas con Alberto, Sí? Non sei, non Ti sei. que pensas? Non sei. Non sei. Algúnha de zumbao, así algo. Non sei. Fito Rodríguez. Fito. É que... Non sei, creo que tamén algunha de Quevedo. Pero das antigas, non das novas. Quédate. Sí, desa época. Un piel de cordero. Sí, algo así. A ver, cántame. A de pie de cordero como era. É que non me acordo moi ben. Así que escoitaba. Te cortas sin moi ben, moi mal. Non dixeche nada. Non dixeche nada. El pelo. A balbucida si é unha media de mañá. Trasi. Trasi poden ser moitas. Pero Trasi ahora danza Kuduro e pega. Veña. E por último, Manu Barreiro. Antes o que dixen de mi carro ou algo así. Ollo, Podría ser. Manuel Escobar, Manuel que pega. Escobar, sí. Tocallos, a ver. Tocayo, sí. Pues aí está Sí, a reflexión diría, musical. Sí, mínimamente. Aí foi. Gustoume o xogo, un día máis. Gran labor, como sempre. Ya lo pasamos. As preguntas clásicas. Sí, pregunta clásica. A primeira, Manu. Cal é o animal máis forte ao que lle gañarías unha loita? Vida ou morte? Habitación pechada e sin armas. Ollo, Creo que a xente nesta pregunta se flipa. Moito. Moito. Hai algún que se flipa demasiado pouco tamén. Hubo algún que dixo Un un cangrejo, gato, así, sabes, un gato. Hai que, o sea, eu creo que hai que Un can grande, creo eu. Un can grande. O sea, un mastín, cosas así, que son grandes. Eso é Ollo, forte, ollo, mastín. Eu teño unha casa. E crees que o baixas? Sí, o sea, porque sei aí onde lle podo joder. Porque cando hai que castigalo, pois tes que agarralo dun sitio onde podas tirar, sabes? E ceda. Torrado. Porque, claro, un bicho así de Son moi grande grandes. se Pero va... se enfada, acaba contigo, mano. Pégache un mordisco no cuello, no pescozo. No, eu creo que un can grande sí se pode. Pero se alguén di un gorila ou cosa así, imposible. É imposible. Imposible. Eu creo que non, Eu creo que é imposible, non? Son superiores. Hostia, un chimpancé. Eu creo que, que faz un o chimpancé? sea, Un recién nacido. Vamos. De chimpancé, non... falando científicamente, espera. Escribe. eu creo sí. que de pastor alemán / chimpancé non pasas. Sí. E iso é científicamente. É un biólogo. O sea, creo que hai estudios que dicen que pastor alemán o máximo, pero eu creo que o chimpancé tamén alcanzas. Que podes Por ganar ser un chimpancé. homínido tal, Eu o creo que pasa é que ten moi mala Eu creo que vida. non Que maravilla. creo que un Non chimpancé é non. que son... Pero eso ten moitísima forza. Son E ademais que superiores os pacientes que teñen son... É que pegache un bocado e Pacho, un bocado, E un puñetazo, viaxe o que así, che- o que lle- Claro, O que lle dé a gana. o bo dos canse que non teñen brazos e non poden. Exacto. Ao final están máis limitados a atacar todo cos dentes. sí. Ou unha ave. Unha boa ave, a mellor tamén a baixo. Unha águila. Unha ave. Sin armas. Jodido, si vos como pillas xa. Un búho. Polo aire, tío. Gachas, O do pescozo, Coa unha zapatilla. avestruz. Unha avestruz imposible, non? No, avestruz no, imposible. que va, Estruz é imposible. Pero Ni- tú dirías un búho.
Xio, baixalo ben. Se o pillas, que che fai un búho a Se ti? lle das unha patada así. Que che fai a ti un búho? Pero... Non imos enredar máis. Quedas cun mastín? Con mastín, veña. Carai, Hai algún equipo polo que non ficharías nunca, polo que fora? O rival do Bastavales, por exemplo. Era Berta Miráns. Era verdade, mirás. Bueno, pois entón xa sabemos que Manu ficharía por calquera equipo, incluso polo Celta. Eu creo, es que todos todo é hablalo. O sea, creo que ninguén se hai unha boa oferta de por medio rechazaría con ningún equipo. Claro. Claro. O sea, eu creo que a xente que o di é porque ten unha posición moi acomodada. Sí. Sí. Ou porque sabe que vai ter Cousas outras mellores. cousas que lle van a vir mellor, pero Sí. Ou porque xa está de volta a media. E no fútbol veuse de todo, no mundo Claro, do fútbol. o sea, aquí é mellor non non podes dicir. dicir nada porque ao final non sabes onde vas a acabar. O sea que ficharías polo Celta. Que vai? Non te apreto máis. E por último, que serías se non foses futbolista? Informático. Claro, informático. Informático. Pois non sei se queres decirnos polo que equipo vas fichar, pero se non é así, Se o soupese. xa. Nada, se non é así, pois ata aquí Sí, foi moitísimas unha... gracias por vir. Esperamos que o pasaras moi ben. Moitas. A que non Moi ben, moi foi para tanto. Non te pensei que dimos- iban a petar máis. Charliña. Charliña, grazas. Moi ben, moi ben. Grazas por vir e A desechamos o mellor na tempada que ven e nos próximos anos. Sí, e xa iremos informando a ver onde acabas este ano. Purayolo. Furallor, furallor. Sí, señor. Pois nada, se queres dar aí a xente que poña que sigan e todas estas movidas. Ah, sí, esas movidas. Como que nos sigan en todas as redes sociais, que se suscriban a YouTube, que den like, botón do hype, que comenten absolutamente todo, que sigan a Manu tamén, a todo Dios, A Manurri. a Manurri. Pues nada, aí tedes as nosas redes sociais e nada, queremos seguir contando con vos para seguir falando Do fútbol. Que máis nos gusta.